Vimos a falar aquí dos dous problemas que ten máis do 80% da población. Dice unha enquisa do CIS que para o 83% dos homes e mulleres de Galicia o principal problema é o emprego. O principal problema é o emprego e a economía. Cando vamos a presentar este programa? Vamos a presentalo en un día que aproveito para compartir con vos, porque o tempo pasa que é un escándalo, non? E dentro de nada, xa se cumplen 2 anos de que hai un novo goberno en Galicia que ao longo destes 2 anos o presidente e este goberno son os únicos que non queren falar dos 2 principales problemas que ten este país, que son economía e empleo. Que pasou en estes 2 anos? E aquí lle temos que poñer solución nós con nosas propostas municipales. Pasou un dato que é histórico. Pasa que por primeira vez se baten todos os récords de paro registrado en Galicia. A distancia sideral. Mira, de 245.831 homes e mulleres deste país están sin empleo. 245.831. Dentro do drama que é vivir nunha sociedade, o maior drama é non ter traballo. Porque a túa dignidade empeza cando ganas un diñeiro para manteñer a túa casa, a túa familia, as túas ilusións, os teus dereitos. E resulta que temos un montón de xente que non só non ten traballo, senón que ve atónito como un presidente de goberno de Galicia que hai 2 anos lle dicía: se eu son presidente en 45 días isto todo queda arreglado, e pasa a dicirlle non só isto non hai quen o arregle, senón que eu ademais non teño nada que ver. E temos que ser os socialistas os que o collemos en vía parlamentaria e dicimos: oiga, presidente, por favor, vamos a ver, como é que usted non ten nada que ver se as políticas activas de empleo deste país están transferidas todas desde 1997? Usted lle dicía ao presidente Touriño: o fracaso deste goberno é moi fácil. Se mide contando os parados que están apuntados nas listas de traballo. 168.000 había daquela, hoxe hai 247.000. E cando vai ali dice: non, eu desto non sei nada. Non teño competencias. Coincidimos, é un incompetente. Pero é un incompetente con competencias. É un incompetente que ten que resolver os problemas deste país e non saca adiante. Dicía Ricardo ayer algo que cando lle plantexamos o miércoles no Parlamento quedou abrallado toda Galicia, que é que non só non ten competencias, senón que a única competencia que puxo encima da mesa é unha clave que se fará famosa. Clave 698. Oiga, que quere dicir esa clave? Moi fácil. Para arreglar isto do paro registrado, agora sacamos unha clave na que sacamos das listas de paro registrado a miles de homes e mulleres. A cales? Os que non lle dimos cobertura para formalos e para incorporalos a postos de traballo. E desa maneira, agora, xa, cando volvan a serie as listas do paro, veredes que en vez de 245.000 hai miles deles que están fora. Pero onde están traballando? Non. Están agochados nunha esquina de un despacho das oficinas do INEM. Non é retirarlle que estén no paro, é retirarlle os dereitos de poder formar parte de ofertas de emprego, de ofertas de formación, e evidentemente non lle vamos a permitir. Mirade, eu creo que hoxe temos que traballar aquí unhas horas escoitando políticas activas de empleo. Vamos a cometer unhas municipales donde o principal que nos vai a ocupar, o dicías ben, alcalde, xa non é facer un camiño máis, nin facer unhas farolas máis, nin unhos bancos máis. O principal é buscar políticas de emprego, xenerar, como xa estuvemos xenerando ao longo destes 2 anos, quen tirou por a economía de Galicia foi Zapatero co plan E e o goberno de España con máis de 20.000 postos de traballo no maior despliegue de infraestructuras que levamos feito nunca. Bueno, o Partido Popular, mentras que está facendo? O Partido Popular de paro non quere falar. De economía, dedicas a escribirlle cartas aos Reyes Magos para que lle manden 800 millóns de euros que nin eles mesmos saben onde están. Convertiron o goberno na brigada central do Partido Popular para atacar os dereitos dos ciudadanos. E ayer estaban declarando en Santiago 2 directores generales
por haber asaltado literalmente con falsos inspectores as oficinas dos sindicatos agrarios. Están declarando por un abuso de poder figura delictiva inédita na democracia de Galicia. Que quere isto decir? Que para eles non son problemas nin o paro nin a economía. Os poucos recursos dos que dipón este goberno os dedica a perseguir ideológicamente os ciudadanos en claves sindicales, en claves políticas, en claves asociativas. Vamos a volver a poñer as cousas no seu sitio. Xa se está poñendo a xusticia. Pero nós non podemos distraernos con estes ruídos. É curioso. Amigos e amigas, 245.000 homes e mulleres parados. Caída do sistema financiero onde non sabemos onde está. Económicamente, caída do 80% da inversión pública en estes últimos meses. Máis de 80.000 familias sin libros de texto, 40.000 dependientes que siguen sin atención, e o problema principal que teñen estes é o tellado da miña casa. É increíble. É increíble como poden convertir o que é sempre cortinas de fumo, donde ainda estando na máis absoluta legalidade, dá igual, o importante é generar un ruído mediático que desvía a atención da xente. Unha vez foron os coches, outra vez foron as sillas, outra vez foron os sultanes, outra vez é o caso Faisán, outra vez é o caso Ere. Menos falar do que lle interesa a xente, a clave hai que falar de todo. Por iso que vos pido a todos, non nos distraigamos. Estemos nos problemas da xente. A xente o problema que ten o van a falar. E aquí hai alcaldes, como Valentín, como Carlos, como moitos de vós, como Pepe, como José Ramón de la Diputación, que o que están é suplindo os problemas da xente, das solucións da xente do goberno do Partido Popular. Vamos a ver como colocamos os ayuntamentos como centros da dinamización social e económica. Temos un problema que é a última frase hoxe de empleo, tremenda, non? Descubriu Feijóo, é un fenómeno. Dixo que isto do empleo está moi mal porque ora a nova Caixa Galicia vai a ter problemas. Agora o problema é que o sistema financiero galego vai ser o culpable Zapatero de que o paro tamén a través do problema da nova Caixa. Bueno, o sistema financiero de Galicia ten un problema. Ten un problema como teñen todos os sistemas financieros de España. Que hai un novo marco regulatorio que vai buscar maior solvencia para que lle chegue diñeiro aos ciudadanos. O problema principal que ten Galicia é que ten un presidente que está confuso, desorientado, dando paus de cego, que un día di unha cousa e hoxe di outra cousa. Un día vamos ter unha caixa que é como un banco, outro día vamos ter un banco que é como unha caixa, e outro día non vamos ter nin banco nin caixa. O problema é que non está buscando solucións, cando outras comunidades autónomas si están na fórmula dos problemas. Mirade e remato. Eu creo que é moi importante para todos nós asumir un feito fundamental. Somos o partido maioritario en Galicia en políticas municipais. Gobernamos en máis de 100 concellos, gobernamos no 60% da poboación, en 2 diputacións e aspiramos a gobernar en máis, e somos os que temos que darlle solucións aos ciudadanos. Temos que inventalas? Non. Temos que melloralas. En cada concello dos nosos 100 hai fórmulas que son brillantes, que son operativas, que non son absolutamente espectaculares, pero que van solucionando os problemas do día a día. E, dende logo, estas últimas eleccións, estas que van a vir, son as eleccións das persoas. O poñemos aí. Son as eleccións donde temos que antepoñer a calidad de vida, o elemento cultural, a sanidade, as políticas sociales, empleo, elemento clave, defensa dos dereitos sociales, elemento clave, loita contra o fracaso escolar, garantía de becas, defensa da sanidade pública, defensa da educación pública, poñer políticas de apoio aos nosos maiores, guarderías de 0 a 3, pero se nós sabemos perfectamente o que hai que hacer. E todo iso, alcaldes, xenera emprego. Todo iso xenera economía social. Todo iso xenera un elemento tractor daquela economía, daquele sistema de laboral do que nós queremos defender. O único problema, e xo dice o refrán, é que non hai peor cego co que non quere ver. E o goberno galego non quere ver. O galego non quere mirar para os problemas desta sociedade. E xa non levamos 2 semanas, levamos 2 anos. Por iso que se empezan a cumplir 2 anos, no que habrá que facer unha escolma
de que nos quitou Feijóo e o seu goberno en estes 2 anos. Cantas cousas tiñamos fai 2 anos nos nosos dereitos ciudadanos, nos nosos dereitos sociales, na nosa sanidade, na nosa educación, na nosa política de dependencia, na nosa autonomía de concellos, na nosa objetividade a hora de repartir fondos. Cantas cousas nos quitaron en estes 2 anos, verdad? Cantas cousas en estes que chegaron e parecía que iban a ser a solución de todo. Este goberno é un desastre. E este presidente é un bluff. E somos nós os que no día a día temos que ir suplindo esas políticas e hoxe nos toca falar para ser capaces de non só facelo, senón explicarlle aos ciudadanos como queremos facelo. Mar e compañeiro Carlos, os que levades todas estas políticas municipales, eu creo que chega o momento de concretar claramente as nosas prioridades. E hai 2 grandes elementos, empleo e políticas sociales. Empleo, empleo e empleo. Políticas sociales e políticas sociales. É o noso. É o que fixemos ben toda a vida. É o que hoxe máis falta lle fai a xente, por iso que non nos podemos defraudar. Eu dou vos as gracias a todos por estar aquí e vos pido que este foro, os que estamos, que o fagamos como un foro participativo, donde aquelas cousas que estamos facendo podamos empezar a presumir delas. Vos recordo a todos unha cousa que sei que é: vamos a ganarlle ben estas eleccións. Están salindo outra vez as enquisas en Ourense, unha subida no periódico local, pouco sospeitoso de... non? É un periódico que dice que vamos a subir 3 concelleiros en Ourense. En Lugo vamos a sacar un gran resultado. En Coruña un gran resultado. En todos os sitios vamos a sacar un gran resultado. Que nos fai falta, que vos pido a todos, que nos armemos ideolóxicamente para xugar ao ataque, para xugar a sacar bons resultados e a melloralo. Xa este país conoce como xoga a dereita. Xa saben que non teñen solucións, pero si é certo que teñen que seguir vendo que nós tiñamos as solucións que temos, pero que temos ainda moitas mellores propostas que temos que facer chegar.